Doctor ao temor, cando aparece outro barco na sombra despois de facerse por mandos paratistas. A pesar dos intentos de Fair Doctor de derrotalo, finalmente o barco misterioso consigue facerse do seu objetivo. Fair Doctor promete vinganza. Mentre se inspeccionan a nave, descubriron uns anacos de madeira que escondían un tesouro maldito. O ouro nazi. Ao mesmo tempo, noutra parte da cidade de Atlán, na redacción do xornal Texas News, traballaba a xerente Rosa, tamén conhecida como Ganso Salvaxe. Mentre ela traballaba, apareceron uns extraños personaxes que preguntaron por ela. Dixéronlle que tiñan que levar a bordo do barco Liberdade, capitaneado por Vara Perdida. Ela aceptou, dubitativa, dado que ese pirata era coñecido e detenido a súa propia perna. Ao chegar ao barco, recibiron-na cunha copiosa cea divertida, tras a cal se organizou unha gran festa. Inesperadamente, escutou escoitando de fondo unha canción moi coñecida para ela. Non hai nada, pai, como doce colo de nada. Todo foi a pique, todo gastei, bailando na casa de Mestre Antoine. Ao día seguinte, navegaron ata unha misteriosa cova, que escondía un tesouro que permanecera fechado baixo o chan durante moito tempo. Ese tesouro era uns lingotes de ouro co símbolo nazi. Vara Perdida explicou que o ouro estaba feito maioritariamente por os dentes de ouro dos prisioneiros dos campos de concentración e pediu-lles que escribir un artigo en Celtic News no que, en forma de conto, puxeron unha mensaxe para o Congreso Mundial. Fair Doctor, realizando a venganza que prometera, secuestrou a Rosa nun manicomio chamado o Salgueiro Tranquilo. Alí tiñan retidas sen comer, e por única compaña dunha muller sen perdido. Rosa enganou-na dicindo que coñecía unha empresa de crecimiento. Dando-lle a dirección do Celtic News, deixoulle unha mensaxe para que abrieran un grupo en galego. Ao final, coa axuda de Vara Perdida e os manos piratas, conseguiu escapar. Unha vez fora do manicomio, Vara Perdida dixolle a Rai que levara a Rosa á cidade, porque eles tiñan que marchar canto antes. Vara Perdida mirou a Rosa e ela desculpouse de que tamén subía no seu corazón. Rosa só lle daba cambios e dicirle, sin usar, dime que así, pero comprendió que non debía facer iso. Cando ia na furgoneta, Rai mirou con sorriso e Rosa ficou o seu peito. Despois, durante unha semana, o Celtic News chegou ao ritmo normal. Un homiño veciño chegou ao xornal. Tiña aspecto inofensivo. Preguntaba por Ganso Salvaxe e dixo-lle que os seus amigos se querían chamar ao Congreso Mundial. Rosa, con orgullo, pensou para si mesma. Misión cumplida. Moitas grazas a todos e todas pola vosa atención. Esperamos que fora do vosso agrado e moitas grazas ao autor original por acompañarnos no día de hoxe.